arengando os seus homes. Vai a estar aí moi cerca os tempos de Coruxo e Muros, sempre disputándose ese segundo posto. Parecíanos ver por referencia visual que Coruxo recortaba diferencias con respecto de Muros, pero que se segue a mostrar intratable. Velai teñen o seu patrón dándolle, arengando os remeiros nos últimos metros, e o Náutico de Vigo, aí teñen a Benito Currás. Xa temos esa referencia visual, son aproximadamente 200 metros os que lle restan ao Náutico para rematar esta primeira quenda. Pasou en cabeza os tres primeiros longos o Náutico, o primeiro con 5.58 empatado con Coruxo, Vila de Cangas e Muros. No segundo xa se distanciou de Coruxo en 5 segundos. No terceiro en 7 segundos superou a Muros. E imos ver agora cal é a vantaxe coa que chega a este derradeiro longo. Tamén será importante ver a loita entre Muros polo carreiro número 5, máis alonxado das súas imaxes, e Coruxo polo carreiro número 1 de verde, no plano máis cercano para ver quen ocupa o segundo posto. Parece que o está a manter Muros. O que queda claro é a superioridade do Náutico de Vigo, que se vai a facer coa vitoria nesta primeira quenda. Aí teñen o tempo do Náutico, 20.25. Segundo era Muros. Aí teñen a chegada de Muros, 20.33. O certo é que Muros foi a única traíña capaz de aguantarlle o ritmo o Náutico. 20.40 Coruxo. E imos esperar a que fagan a súa entrada no cuarto posto Vila de Cangas. Vai a facer un tempo cercano aos 21 minutos, en concreto 20.57. E Rianxo, que xa ocupou o derradeiro posto nas 4 viradas, que se vai ir aos 21 minutos e 7 segundos. Estes todos tempos oficiosos, non son tempos oficiais, pero non vai a andar moi lonxe do que dictaminen os xuíces. Así pois, nesta primeira quenda, Isabel, a superioridade, o dominio do Náutico. Así o dominio do Náutico de Vigo, que facía un tempo de 20 minutos 24 segundos aproximadamente. Despois xa está seguido de Muros con 20 minutos 33 segundos. O seguinte clasificado foi Coruxo con 20 minutos 40 segundos, Vila de Cangas con 20 minutos 57 segundos e por último Rianxo con 21 minutos 7 segundos. Hai que lembrar que todos estos tempos foron millores que o tempo máximo ou mínimo, millor dito, de onte, que foi Meira con 21 minutos 22 segundos. As traíñas apuraron hoxe, fixeron un esforzo maior. Desde logo gardaron forzas para a xornada dominical, a xornada importante. Aí teñen a chegada do Náutico de Vigo, celebrando os seus remeiros esa primeira posición. Sensacional o esforzo que fixeron os do Náutico, melloraron en prácticamente un minuto o tempo feito na xornada de onte. Ímonos ir uns minutiños a publicidade, pero non perdan ollo, porque a volta teremos a quenda de honra, a quenda onde van a ir as 5 mellores clasificadas desta Liga do Noroeste. Meira, Megobre, Tirán, Regatas Perillo e Ares.